En marcha as obras de mellora do sistema de saneamento municipal de Vilagarcía, uns traballos dirixidos a rematar cos problemas de verteduras e inundacións da vila. A Xunta está a encargar da intervención que conta cun orzamento de 10 millóns de euros. Que tal? Moi boa noite. As obras avanzan a bo ritmo, pero aínda teremos que agardar para velas rematadas. A Xunta calcula que finalizarán a principios de 2025. De seguido lles damos máis información antes titulares. O BNG pide que se convoque a Xunta Rectora da Mancomunidade Serra do Barbanza ante o inminente fin da concesión da recollida do lixo. O contrato vence o día 20 deste mes. O alcalde de Pontevedra e o presidente da Deputación reuniránse a vindeira semana. Sobre a mesa estarán temas de interese para ambos, como Santa Clara ou o Museo de Pontevedra. Nace en Pontevedra o ciclo Teatro de Barrio para dar cabida ao teatro amateur. Serán 5 obras que se representarán ao longo da vindeira semana. Vilaxoán xa vibra co Festival Revenidas. Tralo paso de bandas como Desacato subirán o escenario Fillas de Casandra, Tropa do Carallo, Escape ou Heredeiros da Cruz. O próximo domingo 17 de setembro terá lugar a 7ª edición do Trail dos Indios Castrelo de Vitres. A cita organizada polo Club Tribu Trail constará de 2 probas con percorridos de 25 e 14 kilómetros. Estamos nas novas do día. Comezamos. As obras de mellora do sistema de saneamento municipal de Vilagarcía estarán rematadas na primeira metade de 2025, cando menos esa é a estimación que fan dende a Xunta de Galicia. Esta mañá a conselleira de Infraestruturas visitou os traballos que buscan rematar coas verteduras o río Con e a Ría da Arousa. A intervención ten un orzamento de máis de 10 millóns de euros. Avanzan as obras de mellora do saneamento municipal de Vilagarcía. A intervención busca renovar o sistema para rematar cos problemas de verteduras e inundacións na cidade. O saneamento e a depuración é unha responsabilidade municipal. A Xunta de Galicia asumimos unha planificación e asumimos todo ese traballo polo convencemento de que era necesario actuar para resolver esa problemática, mellorar a calidad das augas do río Con, da Ría da Arousa, e sabendo tamén que toda esta problemática afecta ao sector do mar. Hoxe a conselleira comprobou sobre o terreo o avance dos traballos que comezaron o pasado mes de abril e que, segundo estiman dende a Xunta, rematarán na primeira metade de 2025. Actualmente céntranse na zona do tanque de tormentas da Avenida Rodrigo de Mendoza, no eixo de Fextega. Terá unha capacidade de máis de 2.000 metros cúbicos. Supoñen fundamentalmente a execución dun kilómetro de rede de colectores en diferentes avenidas, na Avenida Rodrigo de Mendoza, na Avenida de Cambados, Valle Inclán, e tamén un kilómetro de impulsións e 2 tanques de tormenta que supoñen laminar toda esa auga en exceso para evitar esos vertidos. De xeito paralelo estase a avanzar nos traballos de impulsión da zona da Praza de Abastos Vilagarcía. Ali situarase o segundo tanque de tormentas con capacidade para 3.700 metros cúbicos. Detectamos as problemáticas e as eivas fundamentais que son moitos sólidos na rede, que bloquea a capacidade hidráulica, tamén moita entrada de auga pluvial, entrada de auga de mar. A previsión que tiñamos inicial que igual que fora máis conflictivo, porque estas grandes obras, por si verdad, o movimento de camións e as molestias que generan, pero creo que estamos satisfactoriamente de como está funcionando e, tamén agradecer aos veciños a paciencia que teñen, porque as obras generan molestias, pero eu creo que o beneficio que vai ganar Vilagarcía agora e para o futuro, creo que merece a pena. Esta actuación está a ser cofinanciada con fondos europeos do programa FEDER e conta cun investimento de 10 millóns de euros. O BNG de Muros Noia demanda a convocatoria da Xunta Reitora da Mancomunidade Serra do Barbanza para abordar a prórroga do contrato da recollida de lixo. Este mes de setembro expira o prazo da concesión, deixando no aire un servizo esencial para a cidadanía de 9 municipios.
O próximo 20 de setembro caduca a concesión do servizo de recollida do lixo da Mancomunidade Serra do Barbanza, na que se integran 9 concellos. A menos de 2 semanas da data de vencemento do contrato, non se ten convocado a Xunta Reitora da entidade, polo que a situación da empresa e dos seus 160 traballadores continúa no aire. Se está dicindo que vai haber unha prórroga, pero é que realmente nos órganos colexiados, que é onde se ten que discutir iso, se non se convocan, non vale que o presidente da mancomunidade, neste caso o alcalde de Carnota, diga que se vai a facer unha prórroga se non é discutido entre as persoas que poden tomar esa decisión. Esa é unha actitude totalmente antidemocrática. Entón, como non son convocados os órganos, nin parece que vayan a ser convocados antes da finalización desa prórroga, do día 20, o que vai haber unha prórroga forzosa. Que quere dicir unha prórroga forzosa? Un servizo esencial como é a recollida do lixo e a súa xestión non pode ser abandonada por parte dunha empresa da noite a mañán, polo tanto esa empresa está obrigada a continuar dando servizo. Iso sí, vaise dar nas mesmas condicións que ata agora, pero nunha situación, digamos, que legalmente pois non dá todas as garantías. Malia que si houbo reunións con carácter informal, hai máis de 4 anos que non se convocan os órganos colexiados da entidade, algo imprescindible para a toma de decisións que permitan adaptar o sistema de xestión de residuos urbanos á normativa europea. Nos o que pedimos sobre todo é que se convoque a Xunta Reitora e a Asamblea que leva todo un mandato legislativo sin convocarse para que se podan tomar decisións ao respecto. A mancomunidade se saque adiante, poida dar o servicio para o que se proxectou e nas condicións nas que se proxectou cumplindo todos os pactos que nos chegan dende Europa e todas as exixencias que veñen. Temos que pelexar polo bo funcionamento da planta, porque que a nós como Concello exíxennos tamén que lle deamos solución ao tratamento dos residuos urbanos. Segundo os nacionalistas, a situación é agora máis preocupante despois de que o Ministerio de Transición Ecolóxica amosara a súa aposta polo modelo de xestión de 5 fraccións en detrimento do modelo húmedo seco que aplica a planta de Serbia, polo que urxen a convocar a Xunta de Goberno da Mancomunidade de xeito inmediato. Lousame vende sacar a licitación diversas actuacións que no seu total suman preto dos 200.000 euros. Trátase da pavimentación do camiño entre Carantoña e Abeixón, a mellora do lavadoiro de Lesende, a pavimentación do núcleo de Guiende e a mellora dos accesos ao lugar do Castro. Esta última obra foi aprobada no pleno deste pasado luns. Cun orzamento de 62.000 euros, a actuación está incluída no Plan de Mellora de Camiños Rurais 2023-2024. As outras tres ou ben forman parte das obras incluídas no post-2023 da Deputación da Coruña ou ben irán con cargo os propios fondos municipais. As empresas interesadas en facerse con algunha destas actuacións terán de prazo ata o vindeiro 19 de setembro para presentar as súas ofertas. O alcalde de Pontevedra e o novo presidente da Deputación reuniranse a vindeira semana. Luís López anunciou que xa trasladou ao Concello unha carta respondendo á petición de Miguel Anxo Fernández Lores de manter un encontro para abordar diferentes compromisos. Non sorprende a nadie si falamos de que hai temas que están encima da mesa, como pode ser o nivel de colaboración na recuperación do convento de Santa Clara, no futuro do museo, ambos xestionados directamente polo vicepresidente Rafael Domínguez e outros, como pode ser o traslado do parque móvil do polígono de Barro para recuperar a Xunqueira de Ambía e outros que, xa digo, iremos concretando nos próximos días. Ademais da reunión co novo presidente provincial, Fernández Lores xa ten data para o encontro co presidente da Xunta de Galicia. Será o vindeiro 23 de outubro pola tarde na delegación do Goberno Autonómico en Pontevedra. Esta cita enmárcase na rolda de contactos que Alfonso Rueda está a manter cos alcaldes electos nos comicios municipais do mes de maio. A intención do rexedor capitalino é enviar ao presidente galego un dosier cos temas que o Concello quere tratar.
A Concellería de Cultura de Ribeira pon en marcha unha nova edición da Mostra de Teatro que se desenvolverá dende o 6 de outubro ata o 8 de decembro. Participarán neste ciclo compañías como Sarabela Teatro, Excéntricas, A Panadería ou Mala Sombra Produccións. Os interesados en asistir poden adquirir un bono de 25 euros que dá dereito a todas as funcións que se celebrarán todos os venres ás 9:15 no auditorio. As entradas individuais teñen un prezo de 4 euros. Pechará a mostra o día 8 de decembro o Grupo Municipal de Ribeira que levará a escena a súa obra Criaturas. Esta última función será de balde. Seguimos con teatro porque nace en Pontevedra un novo ciclo. Trátase da proposta Teatro de Barrio que busca dar cabida ao teatro afeccionado que se fai na cidade. A iniciativa está impulsada pola Asociación Os Carballiños e engloba 5 espectáculos doutras tantas compañías amateur da cidade e da contorna. Existen xa unha cantidade potente de grupos de teatro amador dos que aquí temos unha boa representación e está ben que desde o Concello poñamos todos os nosos medios para que estas persoas que ensayan, que traballan, que fan todo o necesario para que o teatro poida estar vivo en Pontevedra teñan un espazo digno e unha maneira digna de representar as súas obras. Creo que é unha mestura bastante interesante, onde hai para todos, bueno, esperemos que Pontevedra que reaccione, que o disfrute e tamén que se generen certas sinerxias entre grupos, porque a idea tamén que temos ao rematar cada obra facer un pequeno foro en teatro que poden preguntar, comentar, que haber un poquinho de relación entre público e actores, actrices, dirección, e, bueno, que se coñezan tamén os grupos, que haya unhas dinámicas entre eles e que, bueno, que isto todo vaya un pouco, pois, cada vez crecendo máis. O ciclo desenvolverase do 13 ao 17 de setembro no Teatro Principal da cidade. A primeira representación será hoxe como noutrora, a cargo da compañía Salcedo Norte. Seguiránlle Licor de Ameixa, de Aula de Expresión, Por fin sós, de Lúa Chea e Ladróns de Corazóns, do Grupo Xenio. Todas son obras dirixidas ao público adulto. O ciclo despedirase coa peza Non queremos perdices, da compañía Ilusionistas, e desta volta estará dirixida ao público familiar. Todas as representacións serán ás 9 da noite, coa excepción da última, que comezará ás 7 da tarde. As entradas xa están á venda en ataquilla.com cun prezo de 2 euros. O Concello de Cambados fai entrega dos libros mercados grazas ao Premio María Moliner. O certame decidiu recoñecer o proxecto Queremos Contar, impulsado dende a Vila Cambadesa. O galardón estivo dotado con 2.700 euros que se gastaron nas 3 librarías que hai no municipio. A axuda que recibimos do Premio María Moliner polo programa Queremos Contar, que habíamos presentado ese proxecto para as axencias de lectura das parroquias, e ese o premio son 2.700 euros, se reparteu a partes iguales entre as 3 librarías e se presentamos o fondo recollemos, digamos, o fondo que compramos, de libros que compramos con ese premio, e próximamente será levado ás axencias de lectura das parroquias. Tempo agora para a publicidade, de seguido voltamos e continuamos con máis información. A Pobra prepárase para vivir a súa festa grande. As celebracións na honra do Divino Nazareno encherán a vila de tradición, música, espectáculo e, sobre todo, devoción. A procesión das mortallas será un ano máis o evento máis multitudinario. O xornalista Manuel Gago será o encargado de dar o pistoletazo de saída ás festas do Nazareno coa lectura do pregón o venres 15 ás 9:15 da noite no balcón da Casa Consistorial. É un acto inaugural e que, bueno, ten un matiz histórico e queremos que os veciños da Pobra do Caramañal pois tamén coñezcan un pouco toda esa historia que lle vai a permitir pois ter amplios coñecementos sobre un pouco o culto ao Nazareno, non? E Manolo Gago pois é esa figura que o vai a facer moi ben, que sabedes todos que coñece moitísimo a historia da Pobra e é a persona máis
a máis preparada para facelo. O sábado a música será a principal protagonista da xornada, con pasarrúas, concertos de bandas nos Xardíns Valle Inclán e o 10º encontro de música e baile tradicional a partir das 9:30 da noite na Praza Segundo Durán. Celebrarase tamén unha Holy Party e a Festa da Escuma. Aínda que sen dúbida a cita máis agardada e multitudinaria será a Procesión das Mortallas, na que miles de fiéis amosarán a súa devoción polo Nazareno nesta cita de gran valor histórico. Unha procesión que hai documentación que a remite incluso á época irmandiña, ou sea, a mediados do século XV. En concreto, esta orixe tan antiga, sobre todo é da procesión das mortallas. Realmente o que é o nazareno é un culto que moi probablemente se engadiu máis tarde, non? Ou sea, probablemente a finais do século XIX, pois se engadiu a esta procesión das mortallas o culto ao nazareno para formar o que hoxe coñecemos como a procesión do Nazareno. Estas características tan excepcionais pois foron os que realmente fixeron que fora declarada, como fai un pouco señalou Patricia, festa de interese turístico galego. E isto fai que se convirta en un evento multitudinario. O luns 18 as celebracións chegan a súa fin co gran espectáculo de fogos artificiais e acuáticos. Precisamente esta mañá tiña lugar tamén no Concello a Xunta de Seguridade Local para coordinar coas forzas e corpos de seguridade o dispositivo que se despregará durante a celebración dos festexos. A xuntanza estivo presidida polo alcalde José Carlos Vidal e a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas. Segundo informaron no transcurso da mesma, as festas contarán co apoio de varias patrullas da Garda Civil de Tráfico e tamén de Salvamento Marítimo, ademais da Policía Local co reforzo de axentes doutros concellos veciños. As festas contarán tamén cun punto violeta na Praza Alcalde Segundo Durán, no que se recibirá información sobre os recursos dispoñibles contra calquera tipo de violencia machista e o que se poderá acudir para solicitar axuda en caso de que fora necesario. Por todo son viviu hoxe o día grande das súas festas do Carme. Centos de veciños quixeron acompañar a patroa dos mariñeiros nos actos celebrados na súa honra. A misa cantada celebrouse nunha carpa instalada na zona portuaria que quedou pequena para acoller os numerosos asistentes, entre os que se topaban representantes da Corporación Municipal e do tecido asociativo da vila, así como a exconselleira do Mar, Rosa Quintana. Trala a misa solemne partiu a procesión marítima coa imaxe da Virxe a cabeza, acompañada dunha vintena de embarcacións. Tivo lugar tamén a tradicional ofrenda floral en lembranza dos mariñeiros falecidos. Os mozos de Arousa serán os pregoeiros das festas do Rosario de Vilaxoán este 2023. Borja Mina, Bruno e Raúl, coñecidos pola súa participación en numerosos concursos de televisión, serán os encargados de dar saída ás celebracións. Será o sábado 7 de outubro ás 9 da noite. Como xa digo, unha ilusión moi grande poder facelo aquí, sobre todo o primeiro pregón aquí en Vilaxoán. Vai ser, non quero adiantar nada, pero vai ser un pregón pois cargado de anécdotas de Vilaxoán, cargado de emocións vividas aquí pola nosa parte. Estou seguro que pola parte de Bruno tamén poderá engadir os seus datos que ten da hemeroteca de Vilaxoán. Bueno, eu vou a ser sincero. Eu nunca fun ás festas do Rosario, teño que dicilo. Pero sempre hai unha primeira vez. E que é mellor primeira vez que vir de pregoeiro. Entón, faime moita ilusión. Nese sentido, faime moita ilusión. Así que despois do pregón tamén os bailes votaremos. Tralo pregón, a verba na correra a cargo dos grupos Los Alcántara de Ferrol e Los Támega de Berín. Para rematar a festa, porán a música o Slow Band. Xa o domingo a xornada comezará ás 10 da mañá coa alborada da Banda Municipal de Ribadumia, a Charanga Alambique e os Terribles de Arousa. Ás 12 será a misa solemne cantada pola coral Máximo Patiño de Vilaxoán, que despois actuará na Praza Rafael Pazos. Pola tarde, ás 8, sairá a procesión da Virxe dende a igrexa para rematar no Peirao.
Bilbao. Despois haberá fogos artificiais e verbena coas orquestras América de Vigo e Gran Parada. O luns 9 a banda de música de Vilanova e a Charanga Alambique encargaránse do pasarrúas pola mañá. Ás 12 celebrarase unha misa polos mariñeiros falecidos. Xa pola tarde o DJ Javi Solla encargarase da música e da animación. Pola noite volve a verbena coas orquestras Los Satélites e América. E seguimos en Vilaxoán, que xa vibra co Festival Revenidas. Na xornada inaugural pasaron polo escenario artistas como Panteón Rococó, Sarajevo ou Ana Tixú, pero o prato forte chegou da man da banda asturiana Desacato, que ademais se despide con esta xeira dos escenarios. Pecharon o día outros grupos como Des Carnivals, Arritmia e Tremenda Jauría. Hoxe a festa e a música continúan desta volta da man de Zoo, Fillas de Casandra ou Los Chicos del Maíz. Tamén subirá ao escenario vilanxoanés Tropa do Carallo, a nova banda de Baristo Páramos. Mañá será a traca final da parte musical das Revenidas con Escape, Heredeiros da Cruz ou Familia Caamaño. Xo domingo a festa despedirase coa actividade máis popular de toda a programación, a tradicional sardiñada. Falámoslles agora de remo. O noiés Caetano Horta e o seu compañeiro Denis Carracedo loitarán mañá polas medallas na final de dobres cun lixeiro nos mundiais de remo que se están a disputar estes días na cidade de Belgrado. A final terá lugar a partir das 2:20 da tarde. Nas semifinais o bote español acadou a terceira praza, o que lle asegura tamén a súa presenza nos Xogos Olímpicos de París de 2024. Será a segunda participación do noiés nunhas Olimpiadas, xa que Horta xa tomou parte tamén nos Xogos Olímpicos de Tokio en 2020, onde logrou diploma cun meritorio 7º posto na proba de dobres cun lixeiro. Esta mañá presentábase en Boiro a 7ª edición do Trail Los Indios Castrelo de Vitres. A cita que organiza o Club Tribu Trail desenvolverase o vindeiro domingo 17 de setembro. Constará de dúas probas con percorridos distintos, un de 25 km e outro de 14. Despois de 3 anos sen celebrarse, primeiro pola irrupción da Covid e despois polos incendios, regresa o Trail dos Indios Castelo de Vitres, que organiza o Club Tribu Trail. A cita terá lugar o domingo 17 deste mes de setembro. Constará de 2 percorridos, un de 25 km e outro de 14, con niveis de dificultade media alta. Plantexamos 2 circuitos, o primeiro deles o grande de 24 km, 24,3 km, con 1.400 e pico metros positivos, e un curto para a xente menos iniciada, pero que é un trail realmente moi bonito, de 14 km, con aproximadamente 700 metros de desnivel positivo, que é bastante duro para o que é unha proba desas características. Como a novidade nesta edición, a proba estará homologada pola Federación Galega de Montañismo para poder incluíla xa de cara a vindeiros anos en probas oficiais. Este ano quisimos dar un pasiño máis, tamén con colaboración do Concello e homologar a carreira coa Federación Galega de Montañismo para poder optar o ano que ven a seguir medrando e intentar ser unha das probas que conforman a Copa Galega de Carreiras por Montaña ou, por que non, pois acoller algún dos campeonatos da Federación Galega de Montañismo. Dende a organización e tamén dende o Concello que colabora na realización deste trail, animan a participar na proba, que transcorrerá na súa maior parte pola Serra do Barbanza, por paraxes de gran beleza, como é o caso do propio Castelo de Vitres. Animar a todo o mundo, por favor, a que veña, que participe, que vamos a facer unha gran festa, que nos lo vamos a pasar moi ben, e que tanto o recorrido corto como longo son preciosos cunhas vistas espectaculares, o sea que animarvos a todos a vir a coñecer este monte da zona. Dispútase pois na Serra do Barbanza, nas partes máis altas do monte, bueno, unha proba moi dura, pero como ben decía Bea e Xosé María, tamén moi bonita, non? Por as vistas que temos desde o noso concello, o mítico Castelo de Vitres, que tamén o defineu antes Xosé, e, bueno, por suposto, animar creo que ainda están as inscripcións abertas, non? Para poder facelo. Agárdase unha participación próxima aos 200 atletas. As inscripcións estarán abertas ata o mércores 14 de setembro, podéndose realizar a través da web de Masma Sports. O prezo da inscripción será de 25 € para o trail longo e 15 para o curto.
Cos deportes despedímonos, a información volve a Canal Rías Baixas o vindeiro luns aquí nas Novas do Día. Que pasen unha feliz fin de semana.